O límite. Ti coñeces o teu? Eu sí. Eu sei ben onde está o límite do meu corpo. Na miña mente. E quen controla a miña mente? Eu. Entón eu controlo o meu límite. Sempre. Que onde o poño? É ningures. E vos idesme preguntar: oh, gran Pepo, pero como se fai iso? Como chegas ata aí? Pois veredes, doado non é. Pero todo comeza no mesmo punto de partida. Ser unha máquina perfecta. Sí, queridos atletas, sí. Unha máquina que se construe dende a disciplina, a constancia e o traballo. Pero sen esquecer a competición, Aquí non serve o conto ese de la pelota es mía e me la llevo a casa. Aquí tens que competir e saber convivir, saber gañar e saber perder, saber caer e saber levantarse. Sobre todo, baixo toda esta presión de cando pertences á elite. Esta presión que moitas veces non che permite respirar. Unha presión na que afogas. E quen está para rescatarte? A compañeira. O compañeiro. Ese que sempre está ao teu carón. Que pule, que empurra, que axuda a romper barreiras. Pero claro, esas barreiras que non se rompen soas, ás veces sí dependen só de ti. Da túa técnica, da túa experiencia, de adestrar e adestrar ata que teñas a suficiente como para non volver caer. Que o farás, créeme. Eu xa non. Pero ti, sí. Por moito potencial que teñas. E non, aquí non vale tampouco iso de es que mi raqueta pesa mucho. Baixade de sabor. O que vai axudar a que triunfedes e a que sexades vos no deporte que escollades é o adestramento e a dedicación, e a determinación, e a técnica, e a experiencia. É ser unha máquina perfecta. Preguntabadesme polo límite, Non o poño ningures, porque non teño. Así de claro. Así somos os da elite. Máquinas perfectas. Máquinas que non caen. Máquinas que arrasan por onde pasan. Máquinas que se enfrontan a todos en fraquear. Máquinas que só teñen un límite. O escenario da Gala dos Deportes do Concello da Estrada. Vaya máquinas.